Hola, muller de Sanduro. Bo día a todos e a todas. Imos a pasar logo a dar conta dos acordos de hoxe na Xunta de Goberno, na rolda de prensa semanal para iso. Acompáñame Sanduro para completar un pouco a información dos acordos da Xunta de Goberno en primeira persoa e logo poñome o vosso dispor para calquera pregunta que querades ao respecto desto ou de outros asuntos da cidade, nacionais ou internacionais. Os primeiros puntos son de urbanismo, licencias. O primeiro é unha licencia de obras para unha edificación de 3 sotos, planta baixa, entrechan, 3 plantas altas e baixo cuberta, para 7 apartamentos de residencial comunitario, 11 vivendas, local comercial, garaxe e rocho, que fallado, na rúa Sempre en Galiza 3. O segundo tamén unha anulación dun acordo da sesión de data 31 de marzo de 2017 e iniciar a tramitación dunha solicitud de licencia presentada por dona Manuela Dolores Martínez González para un proxecto básico de rehabilitación de edificación de uso hoteleiro na rúa Raíña 9. Explicando brevemente, esta era unha pensión histórica da cidade que en un momento solicita unha licencia para reformas da pensión e, ademais de concederse a licencia, enténdese no momento en que fai as obras que entra dentro da moratoria do que son hotéis con encanto do casco histórico. Na reclamación justifícase que esta é unha pensión que viña prestando servicio moito antes da moratoria e que o único que se fixeron foron obras de adaptación exigidas pola lei para poñer un pouco día a pensión, co cal a pensión ten dereito a que se lle tramite o mantemento da licencia de actividade como ven prestando dende hai moitos anos. Non é unha pensión que inicia a actividade de cero, senón que xa estaba consolidada na cidade. O punto polo que está aquí Xan é un pouco a proposta deste concelleiro relativo á execución de actuacións prioritarias por risco de inundación, se danos a terceiros, as persoas en diversos puntos do término municipal. Así que, Xan, basicamente, conceptualmente, é que se lle notifica a empresa concesionaria, a Viacua, a necesidade de acometer obras en estos puntos detectados e vai a pasar a explicarlo brevemente Xan. Xan. Bos días, pois efectivamente, como di o alcalde e como todos vos lembrades, a finais de 2015 e principios de 2016 elaboramos un estudo dos puntos negros onde había inundacións con relativa frecuencia. Unha vez detectados e recompilados, baseándose en información tanto da empresa concesionaria de augas como por bombeiros, etc., neste tempo se estuveron facendo estudos de fondo da situación da rede nesos puntos e as posibles causas das inundacións, tanto polo persoal técnico do Concello como o propio persoal da empresa concesionaria de augas, e xa se chegou a unhas conclusións das necesidades que hai en cada punto. Entón, nesta Xunta de Goberno o que se lle dá é orden á empresa que por vía de urxencia actúe nesos puntos para solucionar os riscos de inundación. Eses puntos son a rúa Frei Rosendo Salvado, no ensanche nas rúas da Senra, República do Salvador, Praza Roxa e Ramón Cabanillas, na confluencia entre Galeras e a rúa Entre Ríos, na confluencia de Calzada de Santo Antonio con Calzada de San Pedro, na rúa Santa Clara, a altura do edificio do número 19, na rúa Berlín en Fontiñas e na vía Edison na proximidades da intersección coa vía Diesel. Cada un destes puntos ten características particulares que non sei se tedes moito interese que vos las explique, pero as medidas máis ou menos transversais que hai entre todas consisten, a parte dos posibles intervencións xa a nivel de tuberías, que xa son características de cada punto, pois en sumar pozos de rexistro ou reixas dos sumidoros o que se necesite en cada punto para facilitar
se trague auga nos momentos de moita auga e que posibles impedimentos que haxa na rúa ou que provoquen atascos neses sumidoiros podan ser asumidos por este sin crear esos atascos. Logo hai un punto particular que é o Cancelón, que é o regato de Belvís que vai por detrás da Rúa do Olvido, que é un ámbito de competencia de Augas de Galicia. E entón, nesta orden tamén damoslle traslado a Augas de Galicia da necesidade de intervir ali, informamos de que intervimos de urxencia, pero bueno, que é a súa obriga logo o mantemento desas intervencións e que esa canle se manteña limpa. Gracias, San. Se non tes máis cosas, me acompañas, pois logo hai alguna pregunta. Sí. Vale. Encantado. Vale, moi bien. Bueno, o punto número 5 é a liquidación de todos os gastos das festas da Cabalgata Reis de 2017, as festas de fin de ano, que son gastos excepcionais porque están un pouco situados entre a finalización dun exercicio e o comenzo de outro, e sempre será máis problemas a hora de liquidalos definitivamente. Aproveito para anunciarvos que se pode ser o luns, será o luns, senón a principios da semana que ven levaremos a unha xunta de goberno extraordinaria o inicio da licitación das luces de Nadal, vale? Para que, sí, moi pronto, pero sabes isto de que tanta variada corremos máis que Usain Bolt? Pois nós igualmente. Entón, seguramente sexa antes da xunta de goberno ordinaria da semana que ven, de todas maneiras vos daremos información, porque, bueno, ten novidades de contrato plurianual, de regulación de todo o ano, e vos daremos información ao respecto. Logo, aprobaronse tamén as bases de convocatoria de axudas individuais para unha reclamación trasladada pola propia Federación de Kogami e por Radio Taxi, que para o uso de servicio de taxi como medio alternativo adaptado ás persoas con déficit de mobilidade, presentará o Concha o que se orzamenta para estas axudas unha cantidad de 15.000 euros para o que resta de ano e cunha limitación económica para cada persoa con problemas de mobilidade para poder facer uso do taxi como medio alternativo adaptado. Son liñas de axudas que existen en algunhas cidades de Galiza. Había unha reclamación da Federación de Kogami de intentar poñelas en marcha e tamén da Radio Taxi na cidade e empezamos con esta convocatoria de 15.000 euros. Hai tamén o que é unha proposta de mantementos e obras, en este caso no que foi unha sustitución no Bran de Xanduro, no caso de Rafa, que ten que ver co suministro de equipos de protección individual de loita contra o lume e tamén de roupa de augas para condicións climatolóxicas adversas por servicios de emerxencia. Son o inicio da licitación de 2 lotes de recursos por servicios de emerxencias. O primeiro, que é o suministro de equipos de protección individual de loita contra o lume, cunha cuantía de 70.668 euros, e o segundo lote, que é de roupa de augas tamén para os servicios de emerxencia e para condicións climatolóxicas adversas cun lote cunha cuantía de 26.000 euros. Iniciamos tamén a licitación das cuestións que emanaron dos orzamentos participativos para poñelos en marcha ao longo deste ano, no ano pasado, que é o suministro dun tractor con 2 desbrozadoras e que ven dos orzamentos participativos de Compostela Decide, cunha inicio de licitación de 99.060 euros máis IBE. Nos chamámoslle cariñosamente a este proxecto a participativa, e así como lle vamos a chamar o tractor, para que nos axude a manter os camiños, e iniciamos a licitación da participativa no día de hoxe en cumplimento do que decidiron os propios veciños e veciñas do rural, de dotarnos de máis recursos. En estes momentos o Concello só tiña un tractor con unha expensión do rural moi grande, pois de dotarnos con máis recursos para poder facer frente ao mantemento de camiños de monte e desbroces. Dase conta tamén da asinatura do convenio de colaboración entre o Concello de Santiago e a Asociación Inserta en Empleo, menciada ao Grupo 11, que xa presentamos a semana pasada. Coido, esta semana, xa non sei en que día vivo con tanta actividade. Pero xa se asinou e xa se presentou diante de todos e todas vos.
E logo, na relación de urxencias, hai unha proposta de Marta relativa a aprobar as bases do procedimento para a selección das persoas participantes no programa Plan Xuvenil de Integración Profesional, Mocidade con Emprego. Sabedes que o Departamento de Emprego de Marta Lois captou de fondos europeos preto de 1,5 millón de euros para un programa de integración profesional vencellado á mocidade e con sesgo de xénero, focalizado fundamentalmente sobre a mocidade feminina. E o que se inicia, bueno, o que se aprobou en Xunta de Goberno son as bases para iniciar a cobertura das diferentes liñas de actuación. Non é un plan menor pola cuantía e polas liñas que se van a activar, coido que son as 18 e que afectan a máis de 300 mozos e mozas que se van a poder de alguna maneira beneficiar destas liñas de fondos europeos e deste Plan Xuvenil de Integración profesional, non? Bueno, ahora que a aprobación das bases únicamente hai que facer a cobertura de todas esas prazas. E logo hai un recoñecemento de obrigas de pagos, que son 18.000 euros que se recoñece o pago de combustibles e peaxes, tamén 55.000 euros da xestión da Escola Infantil de Meixón Frío, 79.000 euros dunha mensualidade de Centros Socioculturales Arasti, 5.000 euros de conserxería, limpeza e instalacións deportivas de Conxo, 9.000 euros de mantemento de campos, 5.000 euros da conserxería e limpeza do Instituto de Conxo e 103.000 euros da enerxía eléctrica dun recibo anterior á regularización contractual do Servicio de Enerxía Eléctrica. E estes foron todos os acordos de Xunta de Goberno. Se queredes algunha aclaración de algún deles, pois tanto o tema que informou Xan como de outros me podes preguntar e se non, de outras preguntas se tedes interese. Na cuestión da inundación, hai unha estimación de costes, máis ou menos? Non exactamente porque o Concello é obriga da empresa concesionaria o mantemento, entón esos costes asúmense dentro do seu tarifario. Esa é a interpretación que fai o Concello. Había unha aproximación no noso momento de preto de 300.000 euros. Sí, pode ser, pode rondar por aí. Ah, moi ben. Sí, quería saber se hai algún dispositivo especial para luz, para o vapor, el tráfico. Sí, por suposto, hai dispositivo especial. Aparte, durante o verán estuveronse facendo obras de repintado en moitas das contornas dos colexios para indicarlle ás persoas que leven os nenos por onde teñen que circular, particularmente no Colexio de Lamas de Abade, que ainda acabamos a semana pasada un repintado de toda a zona para xestionar mellor o tráfico e evidentemente hai un reforzo durante toda a semana importante de policía local ás portas dos distintos colexios, non de todos, pero sí dos máis problemáticos en canto a concentración de tráfico. Puntos negros? Puntos de acumulación, non puntos negros. Son pais e nenos e nais, e chamarlle puntos negros, pois, igual ata se te ofende. Puntos complicados, pois, como sempre, o acceso a López Ferreiro, Lamas de Abade, Virxen da Cerca, ten toda a súa extensión, Lasalle era un punto negro que agora está moito máis, digamos, moito máis fluido desde as iniciativas que desenvolvimos o ano pasado. Eu creo que son os puntos de maior concentración de tráfico. Vou te traer máis a Xunta de Goberno. Para sacarche presión. Sí, claro. Vale. Alguna outra pregunta, alguna cuestión? Eu tiña para vostede. Veña. Sobre a cuestión, falaba tamén Marcela. Sobre a cuestión, perdón. Sobre a gasolineira o proxecto de gasolineira de Gandía sin licencia, os veciños creo que convocamos unha roda de prensa, para manifestar a súa disconformidade. Marcela di que o espacio non é máis adecuado e que se está forzando un pouco a normativa que quizáis permitiría levantar unha gasolineira, pero bueno, que a normativa está pensada para centros comerciais. Non sei se o Concello pode opoñerse ou vai buscar a maneira de opoñerse a esta edificación que non conta con respaldo dos vecinos. Bueno, sabedes que de momento na tramitación únicamente participou a Xunta, non? É dicir, isto é un acto reglado e falta proposicionarse o Concello. Evidentemente, o planeamento urbanístico e a norma condiciona todo e evidentemente o Concello será vixiante e escoitará tamén, como non, pois a opinión dos veciños, non?
Nós pretendemos ser rigurosos e serios, somos sensibles á reclamación veciñal, levamos semanas en contacto cos propios veciños, somos tamén conscientes do marco, non? De que hai unha autorización autonómica e de que temos que ser rigurosos e non xerar falsas expectativas. A tramitación do expediente dirá hasta onde podemos chegar ou hasta onde non podemos chegar. Eu non me atrevo, despois de anos de experiencia na administración local, a aventurar se está a forzar ou non por parte da Xunta a normativa e deixarei o tempo un tempo razonable ao Departamento de Urbanismo para que tramite tamén a posición municipal. Non é un tema para o cal non somos sensibles e pedimos decir, rigurosidade, como sempre hai, e vixiancia tamén sobre a tramitación do expediente, pero máis non podemos decir. Eu creo que en estas cousas, polo menos os que temos responsabilidade de acción de goberno, é moi fácil opinar cando non ten responsabilidade de acción de goberno. Alguna cousa máis? Oye, pois moitas gracias, oye. De nada.